Os nenos e nenas de educación infantil do Colexio San Martiño do Salcedo fomos visitar os muiños da Cancela. Fomos ao muiño a ver moitas plantas como xuncho para as castañas, ceidalla para as verrugas, lavanda para facer colonia, o romeu para tos. Este é o maltraste para as picaduras das estugas. E fixemos un libro de plantas. Aloe vera para pel, loureiro para cociñar, ruda para lombrices, meta para a barriga. Imos vos contar as partes do muiño. Este libro é as partes do muiño. A muxega, a caixa de madeira para meter no millo, a piadoira para velo, rodicio é o que move a auga para mover o muiño, penedo para moer o gran. Despois debullamos o millo e vimos como o millo convertelo en fariña. E isto é o que aprendimos dos muiños e das plantas. Ben falado. Ti és a neta da túa Avó. ponse por riba dunha camiseta e por debaixo do abrigo. Xa sei. Ves como sabes? A experiencia destes rapaces do Colexio de Salcedo a pé de Pontevedra recórdame dúas cousas do padre Sarmiento. O padre Sarmiento en Salcedo encontrou un miliario romano facendo de pedra de lagar. Os miliarios eran uns marcos cilíndricos que os romanos poñían nunha estrada que facían nova ou que reparaban indicando cando se fixo e a distancia daquel sitio a outro. Polo dato que ten arredor ese miliario que está facendo de pedra de lagar, sabemos que o miliario non era originalmente de Salcedo, sino que fora de Lérez. Hoxe está no Museo de Pontevedra. E a segunda cousa que me acordan do padre Sarmiento e que ten que ver con estes rapaces é que o padre Sarmiento era moi contrario a que os nenos aprendesen cousas de memoria. Dicían que iso era unha parvada, que o que hai que facer é tocar as cousas que queremos aprender, tocalas cos 5 sentidos. E, claro, a min ver estes rapaces que van aos muiños e tocan as partes do muiño, claro, eses nomes non lle van esquecer. E se tocan a lavanda, e o romeu, e o mentastre, e ulen, e ven cal é o olor de cada unha desas plantas, eses nomes non lle van esquecer nunca na vida, porque tiña moita razón o padre Sarmiento. Abor.